O Parador de Cambados acolleu a entrega de premios ás adegas gañadoras da cata concurso das festas do Albariño. O acto contou coa presencia das autoridades e das adegas gañadoras, entre elas a primeira clasificada, Noelia Bebelia, unha adega con pouco recorrido e a primeira de Soutomaior en recibir este galardón. Dende a compañía aínda non o crían. Comenzamos absolutamente de cero, entonces todos os detalles foron moi mimados intentando chegar aquí. Se ben é certo, sendo honestos, que non creíamos que íbamos a facelo tan pronto, en apenas 10 anos, non? As adegas premiadas destacaron a importancia que este galardón terá para as súas vendas. Tamén explicaron as claves dos seus viños. Moi pequeniña e traduce en unha intensidade aromática moi alta, non? Ao mesmo tempo, pois esa influencia do mar, que tamén estamos moi cerca, ao fondo da ría de Vigo, entonces, pois, esa produción, rendimentos moi pequeniños, moita influencia marítima e unha acidez elevada. Estilo típico do salnés, con unha acidez alta dentro da súa elaboración, é un pouco pois o viño que actualmente é o que máis vendemos, porque é o que máis éxito está tendo, ademais, non? É un viño que ten pouca acidez para ser un albariño, un viño afrutado, un viño con unhos aromas dos propios varietales do albariño. Dende o Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas destacaron a importancia de promoción que a cata ten para as adegas. O seu presidente quixo resaltar a gran calidade dos viños da DO. Solo podía ganar uno, y solo otros dos podrían subirse al podio, pero estoy seguro de que los otros 46 no tienen nada que envidiar en calidad a los primeros. Es admirable cómo todas nuestras bodegas se han aplicado en los últimos años para lograr la excelencia en la calidad. Esta excelencia tamén a resaltou a alcaldesa de Cambados. O agradecemento polo voso traballo para que os viños da Denominación de Orixe Rías Baixas sigan marcando o seu alto nivel de calidade e de excelencia. No acto tamén estiveron presentes a directora xeral de Turismo, Nava Castro, e a deputada provincial de Turismo, Ana Laura Iglesias. Ambas destacaron a importancia do sector vitivinícola para o turismo, a economía e a sustentabilidade do rural, unhas calidades que converten os viños da DO nun dos máis demandados a nivel nacional. Unha marca, e eu penso que isto é moi importante poñelo en valor, que reflexa a denominación de orixen que está vendendo con maior precio medio viños brancos tranquilos en España, e probablemente unha das de maior precio do mundo, e vendendo, ademais, en moitas partes dese mundo. O conselleiro aproveitou o acto para mostrar o seu apoio ao sector vitivinícola, un apoio que se verá reflexado na estrategia para a dinamización das comarcas vitivinícolas.